do Camiño de Santiago por Valdeorras e quero, porque isto para nós é un auténtico feito histórico, quero facer unha pequena performance neste instante para todos vós, para os nenos e para os que estades aquí, e unha gran aperta ao goberno, e a quen me representa, por ter esta gran idea, vale? E outra gran aperta ao señor comandante por estar aquí. E en segundo lugar, como a historia dicen que funciona en espiral, non sei se o señor comandante e os seus gardas civis, é unha fermosa palabra, guardar todo aquilo que é o civil, o sea, a soberanía realmente dos cidadáns, non? Que en alguna maneira é a metáfora dos templarios que había nos camiños de Santiago hai xa gran tempo, e entonces esperemos que estes templarios e que este temple da Garda Civil realmente camiñe por o camiño de inverno e por máis camiños. Tamén teño que decir que formo parte da Federación, a nosa asociación forma parte da Federación Galega de Asociacións, e que tamén aconteceu un feito histórico que se acaba de formar a Federación Europea. Está claro que o percorrido e esta vertebración do que é tanto Valdeorras como as 4 provincias galegas, en este momento sabemos que é unha semente que se plantou e que, a verdad, por este feito e outros máis, ten futuro. Eu, sencillamente, dicir algo moi importante. Seades conscientes ou non, este ano, ao principiar en xaneiro, un grupo, o Camiño, houbo que rescatalos no Bierzo. Precisamente unha persoa cega e unha muller que acompañaba, e grazas a ese 112, o que pase que non había estes medios para poderlos localizar, tardamos moito en localizalos, estábamos presentes nosos da asociación, pero hai moitos máis feitos. Tamén sí que vos teño que constatar ese gran dato que o subdelegado mostrou. Este camiño se fai por moitas mulleres en solitario, vale? O sea, me acordo da primeira sevillana que veu, precisamente. Isto é importante porque non só é un perigo, por desgracia, como aconteceu históricamente daquela muller de Estados Unidos que finou, sino que hai máis perigos, aparte das agresións sexuais, por desgracia, que unha pena que ainda tengamos que seguir rexistrando, mortes neste caso. Por suerte o camiño pasa por a natureza e se desprende, e tamén é certo que persoas discapacitadas, como eu mesmo, facemos o camiño, non? A veces se corren riscos, entón é importante que estes templarios modernos estean formando parte deste camiño.